Hola, ¿qué tal, amigos, amigas, seguidores, seguidoras de La Voz de Galicia en Facebook? También aquellos que estáis viendo esta retransmisión a través de nuestra página web, lavozdeGalicia.es. Estamos disfrutando de esta jornada veraniega, continuamos disfrutando de esta jornada veraniega y seguimos en La Voz de Galicia testando a los candidatos y candidatas a las elecciones municipales del próximo domingo 26 de mayo. Lo dejábamos a las 2 de la tarde, 2:30 aproximadamente, en Santiago de Compostela, con Xosé Sánchez Bugallo, el candidato del PSDG-PSOE en la capital de Galicia. Y ahora hemos seguido bajando hacia el sur de la comunidad y estamos en Pontevedra, donde también se disfruta de una tarde maravillosa y de cálidas temperaturas. Y hasta aquí hemos venido también para citarnos con otro clásico del municipalismo en nuestra comunidad. No es otro que el alcalde de Pontevedra e candidato a reelección polo Bloque Nacionalista Galego, Miguel Anxo Fernández Lores. Moitísimas gracias. Hola, boa tarde. Estamos en directo, xa che comentei un pouco como este formato, que che parece esta cousa que nos inventamos así de en directo pola rúa, xente pode comentarche o que queira, como ves este invento? Me parece espléndido todo, e que veñades a Pontevedra moito máis, a nós estamos orgullosos da nosa cidade e gustanos que veña a xente a disfrutar dela. Como vai a campaña, agora que xa queda menos? Eu creo que vai moi ben, temos moi boas sensacións, pero de todas maneiras aquí quen decide son os veciños e as veciñas o día 26 de maio, non? Hai unhas expectativas boas, nós non nos poñemos ningún tipo de trabas, quero dicir, en fin, queremos que pode pasar de todo, Eu espero que sea un resultado que nos permita seguir traballando nesta cidade, pero non nos poñemos límites á hora de conseguir. Nos queremos maioría suficiente, que sea suficiente para seguir gobernando e nada máis, non? Pois imos acompañar a Miguel Anxo Fernández Lores, que está de campaña, que creo que tes un acto despois desta entrevista, non? A iso das 8:30, máis ou menos. Sí, 8:30, sí. Onde vas? A ver, contanos un pouco máis. A Santa María de Xeven, que é unha das parroquias do norte da cidade. En Pontevedra temos 15 parroquias e eu o que fago sempre en todas as campañas pois é visitar as parroquias e ter un encontro cos veciños, non? Porque, bueno, aí é onde se escoitan as demandas, inda que as sabemos, non? Levamos moitos anos no Concello e sabemos cales son as demandas que os veciños teñen, non? É un día pois de boa temperatura, a xente está pola rúa, estamos en directo, son as 7:37 minutos nestes momentos, e gustaríame tamén que o cámara captara un pouco o ambiente que hai agora pola rúa, non? Hai moitísima xente pola rúa. Este é o alcalde, este é o paraíso peonil, non? Alcalde do que fala The Guardian, The New York Times, el paraíso urbano sin coches, era isto un pouco, non? O que se referían? Sí, pero bueno, en todo caso nos, cando tomamos a decisión de recuperar o espacio público para as persoas, non? Que esa é a clave de todo o modelo Pontevedra, é a recuperación do espacio público para as persoas, especialmente para as persoas máis débiles, non? Para os nenos, para as persoas discapacitadas, para as persoas de idade. Bueno, eu creo que é un éxito absoluto porque a presencia da xente na rúa é un éxito ademais para o modelo de cidade e tamén para a economía, porque obviamente cando a xente está na rúa, pois pica, compra, toma algo nunha terraza, etcétera, etcétera, e fai a cidade moi atractiva, non? Polo tanto, bueno, creo que foi unha decisión acertada e creemos, ademais, que a grande maioría da xente aposta, non, por cidades feitas para as persoas, non? Por eso temos os premios internacionais que temos, porque temos o premio dunha cidade pensada para as persoas da ONU, que é o premio máis importante que temos, entre 4.500 proxectos en todo o mundo, e logo temos un premio que a mí me gusta moito decir, que é o premio de excelencia do diseño urbano saludable da Fundación Bloomberg e do Concello de Nova York, que, bueno, pois un pouco está na clave do que estamos a facer, non? E hai 2 décadas, claro, isto agora vese moi normal, pero hai 2 décadas a vostede chamarían un pouco de todo, cando decían, no, os coches fora, aquí ora non, peonalización, tal. Xa, pero é obvio que, por poñer un exemplo, por aquí pasaban 14.000 coches ao día, non? Sistemáticamente dando voltas, buscando un aparcamento inexistente no centro da cidade, porque en Pontevedra entraban daquela pois, entre 100 e 150.000 coches ao día,
que chegado a primeira media hora se ocupaban todas as plazas de aparcamento en superficie e, polo tanto, o que facían era dar voltas e máis voltas a ver se marchaba alguén. E iso que fai é contaminar o medio ambiente, vai facer ruído, que o ruído provoca tamén pois morbilidade e mortalidade, porque suba a tensión, suba a diabetes, suba o estrés, provoca problemas cardiovasculares. E, bueno, agora pois é perceptible que a xente pois está na rúa, está máis contenta, non leva presa, móvese coa súa propia enerxía, evítase o sedentarismo e a obesidade e, polo tanto, é bo para a saúde tamén. A Organización Mundial da Salud recomenda andar 10.000 pasos ao día, que son 7,5 km. Bueno, pois dando unha volta ou dúas voltas na cidade de Pontevedra os andas perfectamente e eu creo que iso é moi positivo. Había un argumento que utilizamos nós sempre cando a xente non tiña claro. Había un señor que tiña unha librería que se chamaba Viñas que lle preguntaron: oiga, usted está a favor da peatonalización, señor Viñas? Estou falando do ano 99, E decía o señor: a min nunca me entrou un coche a comprar un libro nunha librería, non? E de feito, a partir de que se peatonalizou esa rúa, que era, bueno, a continuidade aquí con Peregrina e Daniel de la Sota, bueno, as ventas se triplicaron en todo o comercio desa zona. Eso é unha realidade como a copa dun pino e, polo tanto, bueno, pode haber xente que opine que non. Unha das cousas, por exemplo, este coche que non sei por que anda hasta aquí, porque non hai carga-descarga, igual é de mensaxería ou de reparto de farmacias, non sei. Pero, como podes ver, é un... choca, digamos, non? Non choca, é un coche que está utilizando o espacio público porque este é un espacio de convivencia onde o coche, se non molesta, o coche non pita, o coche non fai ruído, o coche vai a tamaño a velocidade das persoas e é perfectamente compatible un tráfico necesario, que pode ser ese tráfico ou dun taxi que vai levar unha persona, con que a xente este na rúa e que haxa unha seguridade vial importante. Nós temos uns datos absolutamente impresionantes de siniestralidade viaria e é que levamos 8 anos con 0 mortos por atropello na cidade, cando aquí a media era de 30 mortos por década, de 3 mortos anuales, e dos accidentes graves, pois outro tanto son máis. Iso é unha realidade, e entón iso permite que os nenos teñan certa autonomía, que podan ir andando ao cole solos, que queden cos amigos na rúa, que as plazas se especializan curiosamente en distintas edades. Hai rapaces de 12 anos pois quedan nun lado, os de 16 anos quedan noutro, e esta é unha cidade pois que te acolle, non? O concepto é que te acolle. A xente cando ven a Pontevedra síntese acollida pola cidade, non te expulsa, non é unha cidade que te expulsa, que te ven os coches, que che pisan os callos, e esa é unha realidade contundente. Que isto foi un éxito, pois parece claro, pero vostede leva 2 décadas, 20 anos, sendo alcalde de Pontevedra. Non sei se é este feito, esta peonalización, esta humanización da cidade do que se sinte máis orgulloso, pero eu quería preguntarlle, despois de 20 anos sendo alcalde, que foi o que mellor fixo e sei que en campaña non lles gusta, pero o que peor fixo? Bueno, eu o que mellor fixen probablemente e do que máis me sinto satisfeito, pois é desa sensación de orgullo e de pertenencia dos pontevedreses á súa cidade, non? E esa subirlle a paletilla a xente, non? A xente está orgullosa, a xente cando lle discuten, pois discute. Hubo algún xornalista que escribeu nun medio: somos urbanistas en Pontevedra, non urbanitas, senón que nos discutimos coa xente xa de temas que ao mellor noutras cidades non se plantean, o que son plataformas únicas, o que é tráfico calmado, o que é coexistencia, o que son direccións, se ves aquí non hai señales, o sea, os coches van para lá, veñen para cá. Non hai nin semáforos, aquí se hai un apagón non pasa nada. Claro, é que ao non haber semáforos, pois a velocidade media dos coches aumenta, porque tú podes ir a 60 por hora, pero tes 3 minutos nun semáforo e se acabou a media. Por lo tanto, esa idea de que a velocidade 20, a velocidade 30 é unha falacia nunha cidade grande ou mediana en horas punta, non é verdade, non se vai a máis de 8 ou 10 km por hora, non? Alcalde, de vez en cando miro o móvil porque a xente que nos está vendo a través do Facebook da Voz de Galicia pode mandar os seus comentarios, facer preguntas. Seguimos en directo, paseando por Pontevedra, van ser as 8 menos cuarto.
E María Teresa pregunta por unha cousa da que eu tamén me decatei, porque hai, digamos, bastantes cartéis con respecto a Ence, o paro. Eu supoño que a xente xa sabe do que estamos falando. Aquí hai unha empresa que é Ence, instalada dende hai moitísimos anos na ría de Pontevedra, e vostede sempre se posicionou, digamos, en contra desa celulosa polo perxuízo medioambiental, non? Pensa que é peor que estea, por moito emprego que cree, que non este. A xente o que pregunta, por exemplo, María Teresa, ligado a isto, é por que di que Ence ten que pechar deixando a tanta xente na rúa? Bueno, eu primeiro discuto o de tanta xente. Hai unha falacia tamén, estamos a falar de 150, 200, 250 traballadores directos, non chega a 250, indirectos pode haber algún máis, pero é un porcentaxe mínimo do emprego que hai na cidade. Eses traballadores son de toda a comarca. Na cidade de Pontevedra, en todos os sectores, hai do orden de 42.000 personas traballando, polo tanto estamos falando de menos de 1% de emprego que ten esta cidade. E en todo caso, nós o que planteamos sempre é que queremos recuperar a ría. Temos unha ría que eu non desmerece de ningunha ría de Galicia, me gustan todas indiscutiblemente, pero a de Pontevedra é nosa, é nosa, e polo tanto temos que sacarlle a máxima rentabilidade á ría como espacio natural de altísima calidade ecolóxica, como zona de marisqueo, como zona de deportes náuticos, como zona de esparcimento, non? E polo tanto temos dereito como cidade, igual que fixeron outras cidades como Bilbao, Barcelona ou outras cidades, a deslocalizar certas empresas que en determinado momento se colocaron mal colocadas e que polo tanto, desgraciadamente neste país hai moito zonas que se están desertizando e onde se poden poñer polígonos estratégicos para empresas contaminantes como esta, non? Polo tanto, Ence sabía perfectamente cando comprou a fábrica de celulosas en 2001 que lle quedaba un plazo hasta o 2018 para rentabilizar a súa explotación fabril e que a súa salida non quedaba máis que trasladarse a outra ubicación. Eles dicen que non é rentable trasladalo, dixo, bueno, non será rentable, pero eu cando tuve un contacto con eles hai moito tempo, me deixaron moi claro que preferían cambiar a opinión pública que non cambiar a fábrica, porque lle salía máis barato cambiar a opinión pública e casi o consiguen, non? De feito, compraron certas opinións, incluso conseguiron cambiar a lei de costas e conseguiron que o Partido Popular en funcións o señor Mariano Rajoy pois lle dera unha prórroga que é fraudulenta, porque en canto se lle pideu un informe aos abogados do Estado, pois resulta que dixeron que non cumple a legalidade vixente. Non se pode dar unha concesión máis alá de 75 anos, non se pode manter en terreno marítimo terrestre unha fábrica cando se pode ubicar en outro sitio perfectamente e, polo tanto, incluso cabería a posibilidade de sacar a contratación para que quen mantén unha concesión posterior en eses terrenos, que non é o caso, pero podría ser, non se lle pode adxudicar a unha persona determinada. Eso é un gran pelotazo urbanístico e, obviamente, os traballadores o que deberían é exixirlle á empresa e ás administracións competentes que busquen unha alternativa para seguir producindo, pero non que teñamos que morrer ao pau aí con esa fábrica que levamos 60 anos contaminando a cidade, impedindo que Pontevedra medre hacia Marín e recuperar a ría na súa integridade. É un tema de sentido común e eu nunca engañei a nadie. Eu sempre dixen eso desde hai 32 anos que decimos que a ría hai que recuperarla e Ence tense que trasladar. Por lo tanto, a xente sabe perfectamente o que hai, non? Tamén podemos ligar o tema da ría, o saneamento, os vertidos, porque Miguel, por exemplo, plantexa para cando o saneamento, para cando deixarán de contaminar a ría con fecales. Pregunta Miguel AP nos comentarios de Facebook. Esas preguntas veñen todas do mismo lado e entón Ence está vertendo a ría 13 millóns de metros cúbicos con alto componente de BO e demanda química e demanda biolóxica de oxígeno. A ría de Pontevedra verte, o Concello de Pontevedra verte alrededor de 5 millóns de metros cúbicos. Temos absolutamente controlados os vertidos, van a unha depuradora que é competencia da Xunta, quen controla, de quen é responsable despois da lei das rías, responsable da contaminación e do tratamento dos residuos sólidos, dos residuos urbanos nas rías é a Xunta de Galicia. É a que explota a depuradora
é a que ten que mellorar o funcionamento da depuradora. Entón, se queren disparar contra o Concello, que disparen, pero están equivocados, están tirando onde non é. Realmente a responsabilidade do saneamento da ría é da Xunta. Nós temos que garantizar separación de pluviales e residuales, fazer os colectores pertinentes, pero os grandes colectores e depuradoras son da Xunta de Galicia. Por lo tanto, a mí non me teñen. E logo hai un tema que quero decir tamén que é descarado, e é que a ENCE se lle condona o canon da agua. Tería que pagar 6 millóns o ano de canon da agua. O Concello de Pontevedra, con eses 5 millóns de metros cúbicos, paga 2 millóns e medio. E ENCE, con 13 millóns, paga 400 e pico mil euros, porque lle condenaron o 95% do canon da agua. E logo se permiten o luxo de facer limosnas a certos colectivos para comprar a xente cos cartos que tiñan que pagar a administración pública. É unha vergonza. Isto da ENCE un pelotazo de 2.000 millóns e que logo o alcalde de Pontevedra non está disposto a pasalo, non? Vamos a continuar paseando, aproveitando que temos tamén banda sonora neste treito. Son as 8:10, acompañamos o candidato do BNG, actual alcalde, preséntase a reelección, Miguel Anxo Fernández Lores, polas rúas de Pontevedra. Dicíamos que leva 2 décadas sendo alcalde, preséntaste para outros 4 anos. En que sustentas os vindeiros 4 anos? Que lle ofreces aos pontevedreses e pontevedresas? Bueno, pois eu ofrezolle un salto adiante dentro do traballo que temos feito. Nós creemos que Pontevedra mellorou moitísimo nestes últimos anos, mellorou moito na actividade económica, mellorou moito nos servizos, mellorou moito na actividade festiva, cultural, etc. E neste momento estamos en condicións de dar un salto adiante a respeito do que temos conseguido hasta ahora, porque somos un concello saneado, porque somos un concello que tenga unha capacidade de investimento importante, nomeadamente, por exemplo, no rural, que temos avanzado moito no saneamento. Nestes próximos 4 anos imos a rematar o 100% do saneamento. Vamos a ser a primeira cidade de Galicia que teña rural, que ten o 100% das viviendas saneadas con saneamento, e vamos a poñer un 50% máis ou menos de abastecemento de atraída para as parroquias, porque temos feito unha inversión previa de depósitos en altura, 200 metros de altura, para poder servir xa a prácticamente todas as vivendas rural. Por lo tanto, queremos avanzar no tema do tratamento dos residuos sólidos urbanos con un proxecto pioneiro de recuperación da materia orgánica na súa integridade, con un plan de compostaxe que nos vai a permitir cumplir os parámetros que a Unión Europea ten do tratamento de residuos. E queremos fazer outra cousa moi importante tamén, que é intentar resolver o tema do transporte, porque hai unha masa crítica moi pequena, unha dispersión grande da población, e necesitamos articular un mecanismo de transporte que nós chamamos transporte á demanda, que resolva os problemas dos veciños sin ter que os autobuses andar baleiros por todas as parroquias, sin recoller xente, por medio de outro tipo de transporte, que pode ser con taxis ou pequenas furgonetas, con plantexamentos en fin, porque cambiou tamén a legislación. A xente pregunta, por que non se fixo antes? Porque os taxis non podían facer viaxes programados. Os taxis tiñan que facer un viaxe e pagar, e agora poden facer, prever que o lunes a mañán, ás 10 da mañán, poden estar na parroquia de Campañó para levar a xente ao centro de salud de Lérez, que está noutra parroquia, e que realmente non se necesita un autobús para eso, se necesitan 4 plazas, 5 plazas, 6 plazas. Por lo tanto, con ese transporte a demanda, utilizando as novas tecnoloxías e utilizando tamén, telemáticamente, e incluso a propia emisora dos taxis, articular un mecanismo onde se abarate o transporte a esta xente con subvención municipal en parte, pero resolver os problemas sin facer unha rede de autobuses que van maioritariamente baleiros polas corredoiras. Adaptar un pouco o transporte á realidade da cidade, que o mellor non precisa grandes autobuses, senón outro tipo de métodos. Hai exemplos en todo o mundo, nos estamos estudiando todas as iniciativas que hubo tanto en Australia como en Reino Unido e tal, e vamos a intentar articularlo. Vámoslo a facer inicialmente, en canto si temos maioría suficiente para seguir gobernando, tanto eso como un novo contrato de lixo que recolla as posibilidades do reciclaxe de materia orgánica, non? Continuamos en Pontevedra con Miguel Anxo Fernández Lores, o candidato do BNG, preséntase a reelección, leva sendo alcalde desta cidade, da cidade do Lérez, 20 anos. A xente vai mandando as súas preguntas, eu tamén teño as miñas, para coñecelo un pouco máis de preto. Vounas facer. Sí, veña. Son faciliñas, son tipo test, algunhas son de opcións. Bueno, a ver como vai a cousa, veña. Facebook, Twitter ou Instagram? Os tres, teño os tres. Esos tres, e cal che gusta máis? Facebook, Twitter ou Instagram? Non, quizá dai unha maior interacción probablemente sea en Facebook, porque a xente entra e contesta e pregunta e fai
bueno, hai unha maior interacción. Pero, bueno, máis, digamos, máis rápido, máis inmediato tamén é o outro, bueno, Twitter. o Twitter. E agora, nesta campaña, por primeira vez, puxemos o Instagram, que é un pouco diferente, non? Un pouco máis personal ou así, non? Moi ben, iOS ou Android? Tes un iPhone ou tes doutro? Eu teño un iPhone. Tes un iPhone, entón iOS, vale. Sí. Domingo de fútbol ou de lectura na casa? Bueno, a ver, eu xoguei ao fútbol de pequeno e, polo tanto, teño esa... Tuve un fillo que xogou tamén ao fútbol, agora deixou, e teño outro que xoga tenis de mesa, entón... a ver, eu vou moito, fago moito deporte, fago moito deporte, sigo moito deporte e sobre todo sigo o meu fillo no deporte e logo sigo os equipos de Pontevedra, non? Polo tanto, pois en xeral algunha vez sí que vou ou a Balonmano, o Teucro, o Cisne, ou ao Pontevedra, ou a Marcón, que é da miña parroquia, porque eu vivo nunha parroquia, adiós. E a veces vou, pero claro, non podo ir a todos os sitios, porque a mellor fin de semana me acompaña o meu fillo que vai xogar a mellor a Cataluña, a Barcelona, a Madrid e tal. Falando de fútbol, vouche dar dúas opcións, e non é ningunha dun equipo galego, tes que mollarte. Barça ou Real Madrid? Barça, si é esa opción, Barça. Licor, café ou de ervas? No, é o café e eu fago tamén na casa. Teño unha receita do século pasado, non, de 1800 e pico, que me dou unha amiga miña de Ourense, que é a cuna do Ribeiro, e fago de vez en cando, pois unha vez a cada 2 anos ou así, me fago un garrafón de caña blanca e un licor café especial para casa. Pulpo ou cocido? As dúas cousas. O pulpo e o cocido fago eu sempre na casa. O sea que cando hai pulpo cociño eu, cando hai cocido cociño eu, cando hai tortilla tamén cociño eu, e cando hai churrasco tamén cociño eu. E peixes á brasa. Logo, outras cousas... Vostede polifacético, entón, fai o licor café, cociña, tal... Bueno, fago o licor café, que me leva 2 meses facelo, nun garrafón de boca ancha e dando voltas e moitas voltas, e logo despois o colo ben coladiño e todas esas cousas. E o cocido, bueno, pues normalmente, se non podo sábado ou domingo, se come cocido na miña casa todo o inverno. Vamos a seguir con estas dicotomías. El Gran Wyoming ou Federico Jiménez Los Santos? Non hai dúbida, o Gran Wyoming. E xa para rematar... É colega, é médico, e, polo tanto, teño unha certa afinidade con el, tanto profesional como ideolóxica, non? E xa para ir rematando nestas dicotomías, Pedro Sánchez ou Alberto Núñez Feijóo? Bueno, sin duda, é que eu creo que Alberto perdeu moito. A mí me decepcionou bastante, non? E eu creo que está últimamente un pouco desnortado, non? E desde logo está levando a este país a irrelevancia e non está facendo o que ten que facer. Eu teño moi claro, eu vivo nun país que considero que é o mellor país do mundo, un país rico, con moitísimas posibilidades, e eu creo que só a inoperancia dos gobernantes neste país fai que sigamos emigrando, non? Ora, logo, despois, cada un pode pensar o que queira, pero temos de todo, materias primas, temos iniciativa, temos capacidade de investigación, de emprendemento, e como é posible, eu sempre me pregunto, como é posible que sigamos emigrando coa riqueza que temos no país? Bueno, eso é porque... Non escolla Pedro Sánchez? Non, tampouco escolla Pedro Sánchez, non, pero... Non. Gracias, moitas gracias. A ver, un momentiño, estamos en directo para a Voz de Galicia, a ver, como te chamas? Manuel Barreiro Lores. Manuel, non ten que ver comigo nada. Non é familiar, vale. No. Non ten que ver, non, digo que non é familiar. Non é familiar. Pero é amigo. Estamos en directo aquí co candidato, que lle queres pedir algo por si sigue sendo alcalde, así algún compromiso a arrincar de aquí en directo, felicitar, o que queiras, está Galicia e tes tú. Teña sorte nada máis. Nada máis. Nada máis. Xa chega. Venga. Gracias. Chao. Bueno, pois nada, pois temos que ir poñendo punto e final, achegámonos xa ás 8 da tarde neste paseo que estamos dando por Pontevedra con Miguel Anxo Fernández Lores. Non sei como se leva vostede coas enquisas, si lle gustan, si lles fai caso, si eso é política ficción, como as definiu Bugallo hoxe pola mañá comigo, como é? Non, eu creo que hai unha parte importante das enquisas que son tendencias de opinión, na que, bueno, se percibe, en fin, certas sensacións, non? E unas enquisas vexo, bueno, pues, se a xente valora positivamente
o traballo feito no goberno, si está satisfeita coa cidade, e esos son tendencias, eu creo que son tendencias obvias, non? E claro, logo despois o voto ten que ser o día 26, pero que si está claro é que cando hai unha valoración positiva do candidato, cando hai unha valoración positiva do traballo feito nos últimos tempos, eso ten relación directa co voto posteriormente, non? Por lo tanto, pois eso, que inda que a veces se equivocan, pero xa nunhas eleccións municipais os errores non son tan grandes, pode variar para arriba un concelleiro ou dous, pero non vai haber unha gran variación. O sea, que quizáis siga outros 4 anos máis como alcalde. Agardaba vostede isto cando era un home, non vou dicir novo, pero máis novo que agora, que tiña 44 anos, estar tanto tempo como alcalde? No, a mí me gusta a política, eu sou un defensor da política con mayúsculas, da necesidade que ten a xente que vive en sociedade de mollarse por intentar cambiar as cousas, para mellorar as cousas, e isto unha cousa levou a outra, non? Eu teño un equipo de xente impresionante que conoce o funcionamento da administración en profundidade, que ten ideas, que estudia, porque claro, hai algunha xente que aparece na política da noite para mañán e quer resolver todos os problemas da noite para mañán sin conocer nin o funcionamento da administración, nin ter un proxecto claro para a cidade. Nós traballamos moitísimo este proxecto, estivemos 12 anos na oposición, traballamos moito que queríamos para Pontevedra, queríamos facer de Pontevedra unha cidade referente, unha cidade para as persoas, unha cidade confiando ademais de que tiña moitísimas posibilidades. Eu tanto confío nos cidadáns de Pontevedra como nos cidadáns galegos, eu teño confianza no meu país, decía Castelao aquelo de tú ten confianza no país e non moi tarde pois o teu país ou a xente confiará en ti, non? E neste sentido, pois estamos aí traballando. Entón, a percepción xa neste final de campaña, xa que mo preguntas, neste final de campaña é que hai unha percepción de que a cidade mellorou, de que a xente está máis ou menos satisfeita, e eu tiña dúbidas porque a oposición e os outros grupos falaban de bueno, nosotros tamén estamos a favor, estamos en contra, pero claro, ahora, pois de repente vejo un tío subido nun composteiro con unha piqueta e digo, oiga, estos queren destrozar o que hicimos, ¿no? Entón, como queren destrozar o que fixemos, están en contra dos lombos para garantizar a seguridade vial e están en contra da circunvalación outros e non queren un paseo a Marín. Dos lombos pregunta de feito, Manuel Leiro. Cando vas poñer os lombos legais teño os amortiguadores fastidiados. Bueno, pois que vai a modo, eu recomendo a Manuel Leiro que vai a modo, se vai a 30 por hora, que é a velocidade máxima nesta cidade, seguro que non fastidia os lombos e seguro que se despista, non atropella a ninguén e non mata a ninguén. Porque tamén é unha responsabilidade dos gobernantes que cando sabemos que poñendo medidas físicas que disminuyen a velocidade nos espacios urbanos, estamos garantizando que non haxa atropellos mortais, que non haxa atropellos graves. E é unha responsabilidade non facelo. Por lo tanto, a máis é que hai unha petición sistemática de todo o mundo nas parroquias, nas rúas, nos distintos barrios que queren seguridade vial, porque ali viven os seus fillos e cando salen os seus fillos á rúa non queren que ellos atropellen. Por lo tanto, todo o mundo demanda lombos. Curiosamente, a oposición sigue coa teima de que hai que levantalos. E eu por eso digo, nesta campaña estou dicindo, oiga, mire usted, se usted quere seguir avanzando, pois xa sabe o que ten que facer, se topa algo mellor, búsqueo e se o atopa, bóteo, pero se non topa algo mellor e non quere dar a volta atrás, aposte polo que ten que apostar, que en todo caso é o Bloque Nacionalista Galego, que temos demostrado que temos un proxecto para esta cidade e que esta cidade é unha das poucas cidades de Galicia que está medrando, que ten a población máis xoven de Galicia e que ten un futuro esplendoroso, non? Bueno, e a partir de aí o que salga nas urnas, non? O pobo soberano, que se habita dicir. Exactamente. Pois aquí imos poñer o punto final xa, porque ten cita ás 8:30 pois con máis veciños, que seguro que nos estiveron vendo veciños e veciñas de Pontevedra neste encontro digital e tamén o humano que mantivemos con Miguel Anxo Fernández Lores. Moito xa o coñecedes, o alcalde de Pontevedra, candidato á reelección polo BNG, e fixéchenos un oco na axenda que agradecemos. E eu encantado de que este aquí, Radio Voz. Vale. Pois moitísimas gracias, moita sorte, que o resultado sexa o mellor para Pontevedra. Un placer. Hasta outra. Moitas gracias. Pois aquí poñemos o punto e seguido, punto e final a este encontro que mantivemos co alcalde de Pontevedra, con Miguel Anxo Fernández Lores, e nos imos seguir esta semana, última semana de campaña, antes de votar
nas eleccións municipais o vindeiro domingo 26 de maio. Mañá as entrevistas trasládanse a Ferrol, a cidade departamental. Ali agárdannos a mediodía, iso das 2 da tarde, estará connosco percorrendo as rúas de Canido en Ferrol, Ángel Mato, o candidato do PSOE, e despois pola tarde, a iso das 7, pola Rúa Real, pasearemos co exconselleiro e candidato do Partido Popular, Rei Varela. Ata entón, que pasen unha boa e calurosa tarde que estamos tendo. Mañá continúan os encontros, as entrevistas nas cidades galegas na Voz de Galicia con candidatos e candidatas. Gracias.